así foi, meu, dito ben feito. O día seguinte, o leite estaba aí na mesa e eu metíme debaixo para ver se collía o gato. Cando acababa que estaba colorada como un tomate, vai e díxeme: ai, nena, non é un anano, nena, non, é un trasno. E cando os brazos van pa un lado, o cu vai po contrario. Entón vai así, e eu cando diga xiro, dámonos a volta